Raúl, que está farto de que lle estraguen a parede do seu negocio no Milladoiro. Y lo podemos ver tanto aquí en el portón como en los postes del alumbrado, es consecuencia del ácido úrico. Si tes reixas de metálicas, ao final oxídanse, púdrense e hai que tirar con elas. Cristina abría esta mañá o seu negocio e atopou un día máis a parede con marca. Hoxe encontrome, bueno, como podedes ver que sí, que xa hai bastante orina nesta zona da calle, sí. Estes cartéis son unha solución e mesmo hai quen coloca botellas de auga que dis que funciona. O caso é que todos coinciden en que os ouriños dos cans estragan a pintura e mesmo o metal. E non é unha opinión da xente, é ciencia. Iso é pola composición normal que ten a orina e efectivamente mancha e é moi incómodo. Algúns teñen a solución para sermos máis cívicos. Agua con un líquido para botarlle por si me mexa normalmente. Normalmente non o deixo, pero se me coincide, pois boto un pouquiño de agua para limpiar. Pero o que está claro é que non é culpa dos nosos amigos peludos. Son dono de can e vexo que hai moitas cousas que non se fan. Moitas persoas incívicas.